En aproximadamente 7 meses, o antigo Mercado de Moraña reabrirá as súas portas convertido nun edificio multiusos. Hai 20 días comezaron os traballos para dar unha nova vida a este inmoble do centro do pobo. Era o proxecto que tiñamos para esta legislatura, recuperar este edificio que, como está no casco urbano, con esa tradicional histórica que ten detrás de todos estes anos, pois poder recuperalo, darlle un uso e para poñer a disposición de todos os nosos veciños. Segundo a alcaldesa, a intención é gañar máis espazos para as actividades dos veciños. A día de hoxe, a gran maioría celebranse na Casa da Cultura de Moraña, instalacións que xa quedaron pequenas. Que vai a contemplar pois un auditorio, outra parte que vai destinada tamén a uns locales e aulas de formación ou colaboración con asociacións, como se está facendo noutro edificio, e tamén a outra parte pois un local para a terceira idade. A obra está financiada ao 100% pola Deputación de Pontevedra. Son case 900.000 euros procedentes dos plans de reequilibrio e concellos. La verdad es que transformar un antiguo mercado que es símbolo en esta localidad en un que lamentablemente perdió su función de mercado, convertirlo en un centro social multiusos, como ha descrito la alcaldesa y como se nos ha contado y como va a ser una realidad en pocos meses, pues insisto que es de una satisfacción tremenda, ¿no? López Font quixo destacar que nos 3 anos de legislatura o goberno de Carmela Silva destinou a Moraña preto de 3,4 millóns de euros.